Do 25 ao 27 de setembro, a Universidade de Vigo celebrará o 5º Congreso Internacional da Auga, que nesta ocasión leva por título A auga como recurso sostible, ciencia, empresa e benestar. A iniciativa forma parte das accións do Campus Auga, o proxecto de especialización do Campus de Ourense acreditado pola Xunta de Galicia. A igual que en edicións anteriores, o principal obxectivo deste evento será ofrecer un punto de encontro para reflexionar e intercambiar coñecementos sobre aspectos significativos relacionados cos recursos hídricos. Cada edición, a organización do Congreso rota entre as diferentes facultades e escolas do campus de Ourense. Así, nesta ocasión, a cita será organizada pola Facultade de Ciencias Empresariais e Turismo, ademais da Vicerrectoría do campus de Ourense, e conta co apoio da Xunta de Galicia e da Deputación. A programación vaise desenvolver os días 26 e 27 na citada facultade. Previamente, o día 25 pola tarde, as e os seus participantes vanse incorporar á celebración da feira Termatalia en Expo Ourense. O Congreso terá un carácter multidisciplinar, abordando aspectos específicos relacionados coa temática da auga, tales como patrimonio hídrico, a súa xestión en empresas e turismo, e incluindo aspectos de acuicultura e a xestión de empresas acuícolas, así como turismo deportivo e termalismo. Ademais, nel exploraranse aspectos vinculados á economía circular, a responsabilidade social e os obxectivos de desenvolvemento sostible no contexto dos recursos hídricos.